Segundo lugar, renovamos a estrategia en busca de investimentos estranxeiros. Temos a primeira decisión que afecta a todos os investimentos en xeral, os estranxeiros tamén. Se refire a activar o próximo mes de maio o segundo programa da venda de solo empresarial con bonificacións de ata o 50%. Mantemos as bonificacións de ata o 50% nos parques empresariais, como saben, en todas as xestures de Galicia, e agora se incorpora o Instituto Galego de Vivenda e Solo. É dicir, en 21 parques empresariais do Instituto Galego de Vivenda e Solo, tamén haberá bonificacións do prezo do solo de ata o 50%, entre o 30% como mínimo, ata o 50% como máximo nas provincias de Lugo, Ourense e tamén nas zonas de Ferrolterra e Costa da Morte. Decía que dentro das decisións económicas que aspiramos a topar investimentos estranxeiros, dedicamos tamén casi 2 millóns de euros nos próximos 2 anos para buscar empresas especializadas na captación de investimentos estranxeiros para Galicia. Tanto para atraer empresas que desexan apostar en Galicia, como para impulsar iniciativas de compañías xa establecidas na comunidade autónoma e que poidan realizar novos investimentos na comunidade autónoma. Vamos a buscar empresas especializadas en 3 grupos de actuación. No grupo industrial e manufactureiro, que abrangue automoción, naval e aeronáutico. En segundo lugar, o sector terciario, que abrangue a biotecnoloxía, as tecnoloxías de información TIC e a saúde, e tamén o sector primario, tercer bloque e último, que afecta a industria agroalimentaria, a madeireira e o transporte e a logística.